Ben, se vos parece, pasamos a palabra a Francisco Rodríguez e logo abrimos un debate conxunto. Bueno, moi bon día. É para min tamén unha satisfacción participar nesta xeira sobre a lingua galega perante un auditorio de xente moza, porque penso que na situación que estamos a viver sempre, pero especialmente hoxe, é moi necesario, polo menos, intentar esclarecer algunhas cuestións que teñen unha base moi obxectiva e, se vos queredes, incluso eu diría que unha base científica, non? Antes de chegar a falar do tema da educación, que é un problema sempre, a educación sempre é un problema de socialización, gustaríame, polo menos, esclarecer algunhas cuestións que a mí me gustaría que vos intentásedes, polo menos, comprender, porque o tema da lingua é un tema que excede con moito unha cuestión técnica ou unha cuestión meramente educativa, entendida a educación como un sistema restrito e afastado da sociedade. É, en embargantes, un tema psicosocial, un tema ideolóxico, un tema político, un tema cultural, un tema artístico. Realmente na lingua reflítese todo o que é o mundo en que vivimos, como persoas, como sociedade, a perspectiva do pasado, o presente e mesmo o futuro, non? E o primeiro que vos quero dicer é que, aínda que agora a sociedade está máis sensibilizada a respeito do problema da situación lingüística, tanto para ben como para mal, non quer dicer que o conflito teña surdido agora. O que acontece agora é que o conflito ten acadado unhas cotas no nivel político tan elevadas que a maioría da sociedade tivo que preguntarse algunhas cousas que ata agora podía pasar sin preguntarse, podía facer que non vía ou que simplemente non iba con ela, non? Pero nunha sociedade, cando hai dúas linguas, unha que foi criada por esa propia sociedade, que é a originaria, e outra que pode resultar natural para un sector da poboación moi importante, pero que non é unha lingua originada dentro da propia sociedade, inevitablemente vívese de forma conflitiva, porque ningunha sociedade, non a galega, ningunha sociedade internamente, para o que é a vida cotidiá, necesita dúas linguas. As sociedades que teñen dúas linguas son sociedades que chegaron a esa situación a través dun proceso histórico que pode ser moi xeral no conxunto do mundo, pero que non é normal do punto de vista de que ninguna sociedade crea dous idiomas, ningunha. A situación natural é que unha sociedade cree un idioma, se poda desenvolver nel e despois, iso sí, poda aprender os idiomas que fagan falla para relacións co exterior ou para relacións de oportunidade profesional ou funcional. Entón, isto é unha primeira cuestión que debemos de ter clara. Ningunha sociedade cría dúas linguas, porque son disfuncionais. Cando hai dúas, se eu utilizo unha, non utilizo a outra. Se divido as funcións para unha e as funcións para a outra, o que estou facendo é jerarquizar. E isto é inevitable. Se hai dúas, isto é inevitable. Por lo tanto, unha situación así é conflitiva per se. Que acontecía? Que ata agora, cada quen íbamos vivindo como podíamos. Ou solamente un sector da sociedade a vivía conflictivamente. Un sector minoritario que podía ter conciencia lingüística e sabía o que vale un peite cando vai a un xulgado, e todo en español, sabía o que vale un peite cando intenta ir ao banco a que lle fagan a hipoteca en galego e non lle fan, a pesar de que vai pagar a hipoteca, sabe o que vale un peite cando é levar un nino pequeno á escola infantil, e a escola infantil el quere que seña para o seu fillo en galego e está en español, pero claro, esa xente era unha minoría ultraminoritaria, se padecían os conflitos de forma reservada. Pero que acontece? Que o goberno galego, en particular o Partido Popular a nivel de España, optou por elevar a categoría de conflito político unha situación que era totalmente discriminatoria, en este caso particular para o galego, pero que eles querían facer presentar como era perigosa porque estaba reclamando espacios que un partido político como ese e un señor que se sinta español non pode tolerar. E entón levou isto á categoría de que a maioría da sociedade galega se ten que preguntar que son, galego ou español? Xusto unha pregunta que para a maioría dos galegos é moi difícil de resolver e que o Partido Popular e todo o aparato, non solamente do Partido Popular, todo o aparato favorável á españolización, pensou que a sociedade galega iba a respostar de unha maneira mayoritaria, pois miren, a mí se me poñen no disparadeiro, eu digo que son español nada máis, e entón o español para todo. E o galego unha cousa, en todo caso, residual. Bueno, afortunadamente, cando se lle coloca un pobo nesta tesitura,
e iso é o que eles pensaban que non ia acontecer, a resposta non foi así de simple, sino que foi máis variada e afortunadamente máis favorable do que se pensaba á lingua galega. E vou deixar esta primeira cuestión en isto nada máis, pero que vos señades consciente que agora estamos vivindo o problema a un nivel que moi masivo, moi importante socialmente, cuantitativamente moi extenso, que alguén provocou pensando que a reacción iba a ser xustamente para que houvese un retroceso moitísimo maior da conciencia lingüística. Ben, esta forma de proceder non é unha forma de proceder xestada no interior do país. Temos que saber que isto foi xestado no marco do Estado español e, en particular, en todos os mentideiros madrileños, que son grandes medios de comunicación, como poden ser El Mundo, La COPE, como pode ser, por exemplo, institucións culturais moi importantes de España, oficiais, e ademais que viven do horario público, como a Real Academia Española, foi xestado tamén en sectores moi importantes da intelectualidade do país, incluso algunha delas que pasa por ser de esquerda, e foi xestado tamén coa axuda e a connivencia de grandes empresas transnacionalizadas, por exemplo, non vou citar todas, pero algunhas moi importantes, compañías de viaxes, destas que se moven a nivel de todo o Estado, algunhas dos grandes áreas comerciais e, por suposto, unha parte da gran banca. Ben, que despois na Galiza un partido como o Partido Popular, na medida que é un apéndice dun partido español, se prestase a facer os deberes, non nos debe de facer ocultar que isto primeiro está deseñado fora, como grande parte das cuestións que acontecen en Galicia. Depois teñen entusiastas, colaboradores dentro. E non vou citar algún tema que está estes días moi vixente, pero que podedes ver como está xestado fora, e aquí teñen os seus servos, os seus lacallos que sirven a un determinado tipo de opinión. Que o que preocupa nas esferas da españolidade a que me referín antes? Bueno, pois preocupa, e non lles falta razón, pero tamén se lles pode volver en contra, que un país que empeza a tomar conciencia lingüística inevitablemente toma tamén conciencia de ser diferente, de ter dereitos como pobo e, polo tanto, de querer exercer eses dereitos colectivos como pobo. Eles saben que non é posible un proceso de normalización lingüística que a xente non vai a comenzar a falar galego progresivamente se ao mesmo tempo non se sinte cada vez máis galega e con máis dereitos dentro do propio país. E este proceso que eles atribúen a que se a normalización lingüística vai adiante, a conciencia de sermos galegos aumentará, eles eso queren o paralizar. Pero claro, desde esa perspectiva, nós tamén podemos acusar a todos que provocan iso, que o que queren é que nós cada vez señamos menos conscientes de que somos un pobo, de que somos un colectivo, e se hai pobo, hai dereitos diferenciados. Por eso vichedes que os intelectuais que atacan precisamente o proceso de normalización desde España sempre dicen, pueblo non hai máis que uno, el español. Por exemplo, Rosa Díez, o que ten na boca sempre, pueblo non hai máis que uno, el español, porque todos somos de la unidade de España e todos tenemos os mesmos derechos. Sí, pero sabiches como despois es que falan de termos os mesmos dereitos, da unidade, de todos iguais, despois nos teñen a todos xerarquizados. Os gallegos son de unha determinada maneira, los vascos de outra, los catalanes de outra, biches, todos teñen os seus conceptos xerarquizados, porque iso é inevitable, amigas e amigos meus. Por lo tanto, desconfiáis sempre dos que eliminen os povos diferentes en nome de unha unidade universal. Despois eles teñen a unidade universal, primeiro los americanos, los blancos, los europeitos todos, e quiénes son los últimos. Eses de Afganistán que hai que acabar con eles canto antes. E os que leven, vos dades conta, os que leven Chilaba e os que leven tal, os negritos eses que son piratas de Somalia. En nome deso está justificado que os podamos bombardear, que podamos facer o que queiramos. É dicir, é a manifestación máis terrible de xenofobia, curiosamente, os que van de cosmopolitas e universais. Esa señora viaxou por todo o mundo como conselleira do goberno vasco, con sus modelitos, con tal, pero depois é unha española tendenciosa, estereotipada, con todos os prexuizos habidos e por haber. Bueno, ora, é certo, e isto é inevitable, que unha